A Consellería de Sanidade está a investigar a orixe da intoxicación alimentaria que afectou a 41 nenos de diferentes centros escolares de Pontevedra e Marín. Os comedores inclúense dentro dos 17 que xestiona a FAMPA. Por elo, a organización está a levar a cabo unha investigación paralela á da Consellería. Como sabedes, sí, hai unha incidencia que se está agora mesmo investigando. Está unha investigación paralela, por un lado, a da Consellería de Sanidade, e por outro lado a nosa propia, da Federación Provincial de Pontevedra. Estamos á espera de análises e de estudo da trazabilidade dos produtos que provocaron esta leve intoxicación por histaminas, que por unha ruptura da cadena do frío, e non temos aínda os resultados. En canto o teñamos, evidentemente o comunicaremos. Dende a organización aclaran que se tomaron as medidas necesarias para evitar que a intoxicación afectase a máis nenos. Que se saiba que se tomaron as medidas e que os protocolos funcionaron, no sentido de que en canto se detectou a intoxicación se suspendeu o servizo do prato inmediatamente, por eso hai moi poucos afectados para o que podría ser un plato que se serviu a máis de 1000 nenos, non? Pero temos alrededor de 40 afectados leves que esperamos que se sobrepoñan canto antes. A FAMPA centrase agora en coñecer o motivo da intoxicación. Aseguran que tomarán as medidas necesarias contra os responsables para que isto non volva a ocorrer. De todas maneiras, estamos moi encima do asunto e tomaremos as medidas que correspondan. Se é responsabilidade da empresa, se é responsabilidade do proveedor ou de quen sexa. Isto non pode volver pasar. A pesar de haber 41 afectados, ningún dos estudantes necesitou traslado ao hospital nin asistencia sanitaria.